Buen día a todos. Abrimos a sesión. Damos a palabra á portavoz do Partido Popular, señora Seijas, por este pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular de Granada. En primeiro lugar, bons días. Quería recordar que hoxe teñemos que ter o pleno ordinario e, como sempre, pois non sabemos nada del, nin se nos di nada a oposición de que día vai a... Como me dices, señora Seijas? Aquí, cando queira recordar algo, falo en tempo e forma e falo por escrito. Aquí, vostedes convocaron un pleno con unha pregunta específica, fíñase a esa pregunta. A vos. Os 4 concelleiros da oposición do Grupo Municipal do Partido Popular de Agolada, amparados pola lei, solicitamos a celebración deste pleno extraordinario por os motivos que exponemos a continuación. A Deputación de Pontevedra lanza un plan de inversión, o REACON, para reactivar a economía da provincia de Pontevedra e para inxertar liquidez nos concellos para estimular a economía despois da pandemia. E quizás sexa a inversión máis grande dende fai moitos anos. A esta movilización de fondos podían concurrir todos os concellos da provincia presentando os seus proxectos a dita institución. Estes proxectos tiñan que centrarse en 3 líneas de actuación cunha cofinanciación municipal de entre o 10 e o 20%. Polo tanto, con moi pouca aportación municipal, poderíase facer unha gran inversión e presentar un gran proxecto. Estes proxectos deberían cumplir uns criterios obxectivos e conseguir unha puntuación mínima para poder ser aprobados. Recentemente se ha publicado nos medios de comunicación que todos os concellos da provincia que presentaron proxectos para este plan conseguiron esta financiación. Agás 5 concellos, que non o conseguiron, entre eles Agolada, que é o único concello da comarca do Deza que queda fora deste plan e, polo tanto, non se vai poder levar a cabo o proxecto presentado. Segundo un decreto da Alcaldía do día 29 de xullo, a reforma da piscina municipal por un valor de 480.000 euros, nun principio que despois se modifica a 408.000, que o Concello de Agolada acaba de perder. Polo anteriormente exposto, solicitamos este pleno extraordinario para que o alcalde nos ofrezca as explicacións pertinentes de por que no programa REACON, un dos programas máis importantes da historia en nivel de inversións para os concellos, o Concello de Agolada non presenta un proxecto coas condicións mínimas para que sexa seleccionado. Creemos que isto merece unha explicación aos veciños e veciñas de Agolada. Non estamos falando de perder unha pista, sino que falamos de perder a maior inversión que podía ter o Concello de Agolada nos últimos anos. Polo tanto, consideramos que o alcalde ten que dar as explicacións oportunas. E ante a súa nefasta xestión, tanto nesta como noutras subvencións concedidas ao Concello de Agolada, e que seguramente teñan que ser devoltas por non facer correctamente a xustificación. Ese é o seu criterio. Hai que aprender a ver os números, porque vostede dixo 5 concellos. Eu vou recordar os concellos que o señor rexeitou o plan REACON. Un é o Áramo, do Partido Popular. Outro é de Montaríz Balneario, do Partido Popular. Outro é de Soutomaior, do Partido Popular. Outro é de Pazos de Verdén, do Partido Popular. O de Ribadumia, Partido Independente. O de Porriño, do PSOE. Vostedes, o primeiro que teñen que facerse preguntarse é como chegamos á situación de ter as piscinas no estado lamentable en que se encontraron. Non solamente as piscinas, no gimnasio, as casas dos mestres, mesmo este concello, as aceras, o centro médico, as áreas recreativas, os lavadoiros, as treinas de agua. Pillamos todo manga por hombro cando tramos este concello. Vamos a ver, cando se manda un proxecto, sempre hai un riesgo de que se aprobe ou non. Neste caso, co os técnicos da Diputación, a parte do Concello de Agolada, deixaron tamén os concellos que vostede dirixe, non pasaron por ti, pero non pasa nada, porque a piscina vai se fazer. E vostedes saben tamén, así como o resto todo. Ten a palabra. Mire, usted pode pintar como queira, como lle dé a gana, pero a realidade da Agolada é que acaba de perder estes 400.000 euros do REACON. Non me veña dicindo que a piscina se vai facer igual porque vai a salir do bolsillo de todos os agoladenses. Vale? Ao final vostede parece que non lle doan os cartos, polo que está dicindo, porque como xoga cos cartos dos veciños, a vostede dalle exactamente igual, que non me preocupe, me está dicindo. Mire,
A xestión nefasta non é solamente nesta subvención, que somos o único concello da comarca e dos poucos de toda a provincia que quedaron sin ela. Por encima nos enteramos recentemente que vostede tamén vai perder a subvención, ou perde xa a subvención da vivenda comunitaria, que son outros 80.000 euros. En total, en dúas operacións perde máis de $500.000 de euros para o Concello da Agualada. Usted xa vexo que non está preocupado en absoluto. Eu recoméndole que ante esta xestión nefasta e o perxuicio que está causando os veciños da Agualada, que debería de presentar vostede a súa dimisión. Nadie dubida da súa maioría absoluta, pero creo que ten xente que, igual está máis capacitada que usted para poder levar a cabo o Concello, porque, desde logo, vostede non está capacitado políticamente para levar este Concello adiante. Xa digo, vostede botalle as culpas a todos. Normalmente, usted elude sempre a súa responsabilidade, nunca ten ningún tipo de culpa. Non tuvo culpa co electricista, con votar a electricista, non tuvo culpa con votar o aparellador, non tuvo culpa con votar a súa ex-secretaria, usted non ten culpa de nada. Solamente a temen por demais. E aquí o problema é que vostede non sabe estar no seu sitio. Porque os operarios son os que teñen que andar co chimpín por aí, e os técnicos son os que teñen que facer os proxectos. E vostede o que ten que facer é coordinar este Concello. Vostede é o que tiña que mirar que o proxecto fora en condicións válidas para que ali non o rexeitaran. E vostede non o fai, porque está máis preocupado de andar por aí adiante facéndose fotos, que é máis populismo eso, que o que realmente ten que facer vostede, que é coordinar o Concello, que para eso está. Vostede non está para andar por aí adiante encima do chimpín, está para coordinar as cousas, para non perder as subvencións, para que veñan inversións para a Agualada. Para iso está vostede. Usted está de alcalde para iso. Entende? Entonces, usted é o responsable de que ese proxecto non fora nas condicións que tiña que ir e, polo tanto, que lle rexeitar. Pinte usted como queira, pero usted perdeu máis de $500.000 e leva perdido máis de 600.000 en solamente 2 anos e medio. Non sei o que nos esperará daqui para diante, pero co que leva feito, imagínese. Fágalle un favor ao povo da Agualada, dimita e poña a calquera dos outros que seguro que está máis capacitado que a vostede para facer este traballo, porque usted non está capacitado políticamente para iso. Eso quedou moi claro, porque con esta subvención vostede xa traspasou un límite. Porque que acabe de perder 80.000 euros da vivenda comunitaria, cando lle deixaron todo feito, nada máis tiña que facer as obras. A subvención xa estaba conseguida. E resulta que perde os 80.000 euros da vivenda comunitaria. Perde 40.000 euros do plan marco, perdóneme que estou falando de... Perdone vostede. Vale, 40.000 euros do plan marco. E agora 400.000. E non me mete na mesa como está habituada a facer. Faga un favor, contéñase. Vaya terminando que non me repita, que non estamos aquí para perder o noso tempo con dicir as cousas aquí no medio suyo. O tempo perdeu no vostede, cando non lle deron casi $500.000 ao Concello da Agualada. Vostede sí que perdeu o tempo. Bueno, pois acabo de decir que perdeu máis de 600.000 euros en 2 operacións en 2 anos e medio. Máis de 400.000 deste plan que perdeu, do Reacón, da Diputación, 80.000 da vivenda comunitaria e 40.000 do plan marco 2020. Si isto é, señor alcalde, levar unha xestión boa, felicito entonces. Moitas gracias. Para empezar, eu non sou ningún pintor, que me gustaría ser, pero non sou ningún pintor. Siguiente, calquera dos meus, que me encargado dos meus conselleiros, claro que está capacitado para levar o Concello. E para levar moitísimo millón, que o que levou o Partido Popular durante as últimas 2 décadas, calquera persona por aí adiante que escullamos a sorteo é mellor, porque vos non perdestes uns metros, non perdestes todas, porque nada non se viu. Fagan un favor. Podo replicar a iso? Xa que nos replicou bastante. Xa que nos nombrou directamente, creo que teño dereito a replicar Que iso. levantamos a sesión. Moitísimas gracias por isso. Cando usted consiga a inversión total que conseguiu o anterior goberno para este Levantamos a sesión, Concello, por nada favor. máis a cuarta Por parte favor, levantase a sesión. do que conseguiron os demais, entonces falaremos. Solamente 600.000 euros no auditorio. A ver cantos consigo usted. Usted o que fai é perderos. Non para, non para. Non, que non me deixa falar. Non para. O próximo día apago o móvil cando viña o goberno.
Sí, é usted. En vez de mirar porque ten que mirar, está mirando como móvil. Porque xa robo.